Como pagar unha cadeira de rodas duns 5.000 euros cunha pensión mensual de 400 é unha das grandes dúbidas que xorde coa nova normativa de prestación ortoprotésica. As persoas que temos en auxilia son persoas que teñen un nivel económico medio baixo e para estas persoas sería dificilísimo ou imposible poder adiantar o importe dunha prótese. Na provincia unhas 6000 persoas terían que pagar por adiantado o prezo íntegro do material sanitario que precisan. O caso da miña nai é que agora mesmo ten unha prótese de cadera e de fémur, e o que lle vai supoñer todo isto vai ser comprar unha silla de rodas, pagala por anticipado e Mentre non é la solución, pues, de momento, pues, ten que depositar ese dinheiro para mo poder moverse. O problema é para os usuarios. Os usuarios, hasta ahora, eh, venían con unha prescripción, nosotros la tramitamos, la tra tramitamos el pago directo al Sergas. Con la nueva lei, lo que tiene que hacer es pagar todo, todo el importe total del usuario e, a partir de ahí, pues, se lo va a devolver. Ata un momento, os usuarios pagaban un máximo de 36 euros. Pasamos a un sistema de reintegro de gastos, donde por otra parte, es decir, lo que establece la ley es que el, el Sergas tiene cinco años para pagar, con lo cual, y pasa de ser una prestación a una subvención, es decir, si tienen dinero se lo pagarán y si no, pues tampoco se sabe, ni se sabe cuánto ni cómo. Asociacións como Auxilia Lugo rexeitan o cambio de modelo que se engadea a non convocatoria de outras axudas para a promoción da autonomía persoal eran axudas para facilitar a accesibilidade da vivenda e de outras axudas técnicas que o catálogo ortoprotésico non cubría. Entón, a Consellería leva sen sacalas desde o 2011. Entón, estamos sumando ainda máis a parte de ter que pagar as, as prótesis, non teñen eh, outras axudas para poder facilitar o, o día a día. O Pleno da Deputación, sen o apoio do Grupo Popular, aprobou este martes unha moción para que a xunta manteña as axudas públicas para a prestación ortoprotésica, un modelo que ata agora viña funcionando.